tamén fixemos un experimento. A que sí? E o noso experimento, como se chamaba? A ver. A flores que bebían tinta. Así se chamaba o noso experimento. Entonces, que usamos? Os materiais que usamos son flores blancas, Sí. auga, tinta, vasos e tesoiras. Moi ben. Entón, que procedimento utilizamos? O método do científico. Moi ben, o método científico. Ten varios pasos. E cales son? A ver. Observación, Sí. pregunta, Sí. hipótese, experimento, conclusión. Moi ben, así me gusta. E entonces, primeiro observamos. E que observamos, Valentina? A ver, que observamos? Vimos unha rosa azul. As rosas non son azuis. No. Estarán pintadas. Estará pintada. Vale. Entón preguntámonos. Como se consegue que unha rosa sexa azul? Sí, pero tens que decirlo aos nenos. Como se consegue que unha rosa sexa azul? Pois, fixemos varias hipóteses. Por exemplo, unha era que a rosa podía estar Pintada. e outra era Poido poñerse azul se colocamos o talo en auga con colorante. moi ben. Entonces decidimos experimentar a ver se era ou non era. Entón, que foi o primeiro que fixemos? A ver, que foi o primeiro que fixemos? Botamos auga en 3 tazas. Unhas pingas de colorante en cada taza. Sí? Fixemos eso ou non? Sí? Vale. E que fixemos despois? Cortarlle o talo cas tesoiras e poñelos no vaso. Vale? E despois... Observamos o que pasou un día despois, 2 días e 5 días. E que pasou? Pintáronse un pouco os pétalos. Pintáronse un pouco os pétalos, pero pouco. Entonces dixemos, este experimento é medio chuchurrío, e que decidimos, Valentina? Decidimos repetir o experimento e xa conseguimos que se pintaran 2 flores e unha de 2 cores. E por que se pintou unha de 2 cores? Porque cortamos o talo polo medio, despois o metimos no vaso naranja e o vaso azul e se puxo das 2 cores. Fíxate que cousas pasan. Entonces, ao final, chegamos a unha conclusión. Bueno, chegamos a 2. Sacamos 2 conclusións. As flores absorben a auga con colorante e tixen os pétalos e isto coñécese como capilaridade. Bueno, chegamos ao 9, vale? E a que outra conclusión chegamos? Ás veces os experimentos non saen ben a primeira. Debemos insistir ata conseguir resultados. E hasta aquí chegou o experimento.